Isto que vedes aquí, supoño que algúns xa o veríades. Así será o novo hangar do Club Calla Foz que construirá a deputación. O deputado de Deportes garantiu que os 100.000 euros que se investirán nesta obra se irán adiante sí ou sí, en referencia, os votos en contra de 13 deputados no pasado Pleno Provincial. sexa dunha maneira ou doutra, está de tranquilos, porque Foz terá ese tan ansiado hangar de Piraguas, ca colaboración de todas as administracións, como ten que ser, a, o deporte ten que estar por riba da política necesariamente, algo que digo constantemente e me reitero nelo. Non? Un novo hangar resolvería as deficiencias actuais que ten a día de hoxe este club focense con 70 deportistas federados. Nestes momentos están a usar este xinasio por temor a que o mal estado do bello almacén non soporte este inverno. Esperamos que agora por fin se acabe todo aquilo que levamos vivido, os furados no suelo, estar apretados no ximnasio, cando ven un día de auga, evento que non, que non se pode salir a remar, ter que improvisar unha destramento por falta de espacio. Moitos usuarios e o presidente da Federación Galega de Piraguismo asistiron á presentación das futuras instalacións que lles permitirá medrar como club e competir con todas as garantías. Moi emocionante, porque xa estamos un pouco hartos de ter estas instalacións e xa era hora de cambiálas. O espacio que vai ter o clube de, de FOD non só lle vai permitir poder doblar o número de, de, de deportistas e de padexeiros sino tamén entrar xa nunha élite dos mellores clubes de Galicia. Tamén o alcalde Focén agradeceu este investimento para un club que leva anos colleitando grandes éxitos para unha disciplina como é o piragüismo, tan arraigada na Mariña. Eh, Estiñamos falando de inversións en momentos moi complicados, inversións importantes, inversións que ceden eh, os 100.000 euros, e polo tanto, pois pues, espero que iso redunde despois eh, en todos eh, aqueles eh, usuarios eh, e redunde no Clube de Calla e que siga por moitísimos anos pois, pues, dándonos eh, moitísimas alegrías pero a aposta do organismo provincial polo piragüismo da provincia vai máis aló. Rivera lembrou durante a gala de piragüismo 2016 que tivo lugar na localidade de focense que este ano o organismo provincial concede 200.000 euros o sete clubs de piragüismo que hai na provincia. Cada ano a Diputación intenta hacer un esforzo maior poniendo máis eh, subvenciones e bueno, eh, estamos contentos con esa, con esa iniciativa. O final da gala a que asistiron máis de 200 deportistas entregaronse os premios da Copa Deputación de Piragüismo despois. ...a principios de año.